Sabías que as formigas e os pulgóns manteñen unha relación moi especial na natureza? As formigas compórtanse como auténticos gandeiros. Coidan dos pulgóns, protéxenos de depredadores e mesmo os transportan de planta en planta. Todo isto a cambio dunha substancia doce chamada melaza, que os pulgóns producen ao alimentarse das plantas. A melaza é un líquido azucrado que os pulgóns excretan ao alimentarse da savia das plantas. Como os pulgóns inxiren moita savia, rica en azucres pero pobre en proteínas, eliminan o exceso de azucre en forma de gotas de melaza. As formigas estimulan os pulgóns tócanlle suavemente o abdome coas súas antenas, como se os muxisen, o que provoca que o pulgón expulse unha gota de melaza que a formiga recolle de inmediato. Este intercambio de protección por alimento é un claro exemplo de mutualismo, unha relación onde ambos se benefician. Un exemplo fascinante deste mutualismo é o que ocorre nos nosos xardíns sen que moitas veces nos decatemos. Cun pouco de paciencia e un móvil, podemos documentar este extraordinario comportamento.